Imos ver como se axusta unha tula Free to Grow. A Free to Grow é unha mochila evolutiva da marca Tula. É evolutiva porque amplía o panel tanto no ancho como no alto, do seguinte xeito. Incorpora uns corchetes aquí no cinturón, védenos? Aí, 1, 2, 3, e o panel corre sobre o propio cinturón, de forma que, no caso de bebés pequerrechiños, o que facemos é traer o panel ao punto máis estreito. É unha mochila que vai moi ben dende os 3 meses aproximadamente ata máis ou menos os 20 kilos. Eso é o que dura a mochila. Normalmente, se seguimos porteando cando os nosos peques son grandes, pois probablemente antes dos 20 kilos necesitaremos pasar a outro tipo de mochila. Como vos decía, a mochila medra e encolle o ancho e tamén o alto nestas correas. Este é o punto máis alto que dá a mochila e imos leválo ao punto máis baixo. En caso de bebés pequerrechiños, o que conseguimos deste xeito é que o panel lle dea soporte a toda a súa espalda hasta a súa cabeza. Collemos o bebé. Colocamos o bebé sobre o cinto, máis ou menos a metade do cinto, e subimos o panel, asegurándonos de repartilo ben por toda a súa espalda e levando cada extremo do asento ata as súas corvas, ata a parte traseira dos seus xeonllos. O que conseguimos é que a súa pelvis permanezca basculada. E agora rematamos o axuste. Primeiro, pechamos nas nosas costas. E a continuación, axustamos o noso corpo, aonde vos necesitedes. Para sacala, o que facemos é abrir atrás. Se non o conseguimos, vimos os laterais, os costados, e levantando lixeiramente a pestana, xa imos conseguir que se afloxe a mochila. E ao afloxarse a mochila e co peso do bebé, o peche sube, de forma que non é moito máis doado retirar a mochila.